meant you reaping. Yes, you little charmer, farmer of your karma. You plant that you reaping. Yeah, you little charmer, farmer of your Mulleres do pobo, que realmente son as que constituen a historia do feminismo. Enriqueta Outeiro Branco morreu no Hospital de San Xosé de Lugo a 31 de outubro de 1989, cando ia cumprir os 70 anos. Hoxe a recordamos nesta praza. De mulleres que foron combatentes, pero dun xeito moito máis oculto e moito máis silencioso. É o caso de Manuela Sánchez, que se dedicou a axuda aos guerrilleiros dun xeito autónomo. Foi asesinada aos 53 anos mentre protexía a fuxida de algúns guerrilleiros refugiados na casa. González Pastoriza, que era limpiadora e repartidora de pan e tiña unha casa en Teis, na que acolleu o anarquista vigués José Luis Quintas Figueroa dende agosto de 36 ata o 1946, ano en que o anarcosindicalista na clandestinidade se trasladara ás minas de San Fils en Lousame. É detida en 1950 cando cae o propio Quintas e é condenada a 6 anos e un día de cárcel. Os corsarios atacan, asaltan e rouban as costas de Vigo e da Península do Morrazo. María Soliña, xunto con outras mulleres como Elvira Martínez e Catarina da Igrexa, que ficaban viúvas sen pais nin irmãos a raíz destes ataques, decidiron ser donas de seu e do seu, organizando a resistencia aos piratas na costa do Morrazo e asumindo a propiedade das terras e posesións familiares. Que, bueno, a toda a xente da guerrilla antifranquista se lle silenciou chamándoles bandoleiros e as mulleres especialmente, porque nin bandoleiras eran as amantes dos bandoleiros, así que na memoria de todas elas. Incansable lutadora en defensa da terra, da lingua e contra o patriarcado, é acusada de ser coautora da colocación dun artefacto explosivo na sede central de Caixa Galiza e será xulgada o próximo 4 de novembro de 2008 no Tribunal de Excepción Español chamado Audiencia Nacional. A petición fiscal ascende a quase 20 anos. É un símbolo moi cercano porque é compañeira, porque nos escribe, nos axuda en as cadeas con textos, etc. Entón, enamorada tamén como presente. E para rematar, vamos a ler un texto. O home revolucionario que hoxe loita por a súa liberdade só combate contra o mundo exterior. A muller revolucionaria, en cambio, ten que loitar en dous terreos. Primeiro, pola súa liberdade exterior, onde ten o home de aliado polos mesmos ideais, pola idéntica causa. Pero, ademais, a muller ten que loitar pola propia liberdade interior, da que o home disfruta xa dende fai séculos. En esta loita, a muller está soa.